vimos de rexistrar as 13 firmas que acabamos me elixen como candidata á alcaldía do Concello de Lugo. Quero darlle as gracias a María pola súa decisión valiente, honesta, en donde non hai nin compradores nin vendidos. É evidente que o meu compromiso con este proxecto non responde a ningún interese persoal nin económico, senón únicamente a situación que vive Lugo. E, para despexar calquer dúbida, quero decir moi claro, non me vou a presentar. 3 mortos, unha trásfuga, son os avales que presenta Candia para asaltar o Concello de Lugo na súa alocada carreira, sin límites, sin escrúpulos, hacia o que realmente pretende a presidencia da Diputación Provincial para montar un feudo personalista, caciquil e anticuado nesta provincia. Dentro dun ano estaremos gobernando esta cidade. Estaremos gobernando esta cidade. Pero saben por qué? Porque os veciños e veciños non perdonan traicións e porque confían en xente como a nós. E, desde logo, non lles imos defraudar. Non lles importa cabalgar esta moción de censura sobre a morte de varias persoas. Non lles importa tampouco utilizar os recursos públicos para comprar vontades.